Ola, boa tarde. Suceso esta mañá en Catoira. Unha muller apareceu morta nunha piscina. Xoel Rodríguez, última hora. Sí, sobre as 11:30 desta mañá eran uns veciños os que alertaban dese corpo que aparecía bollando nunha piscina neste inmoble que teño as miñas costas no lugar de Ávalo. Nestes momentos continúan traballando aquí tanto axentes da Garda Civil como tamén un médico forense e os servizos funerarios que nos vindeiros minutos procederán ao levantamento do cadáver desa muller de 66 anos. As festas populares de Vigo non terán atraccións outro verán máis debido ao endurecemento das exixencias de seguridade e ao cumprimento estrito da lei de espectáculos. O Concello comunicou ás comisións que non se darán permisos se non se cumpren estas medidas, unha decisión marcada polo recordo do accidente mortal dos Saltamontes en Matamá. A seguridade ante todo, o sea, eso sempre, prevalece a seguridade por riba de todo. Pero unha festa sin atraccións é un xardín sen flores, o sea, quedase nunha verbena, xa non é unha festa, é unha verbena. Xa hai tempo que as palmas do Domingo de Ramos pasaron de ser un sinxelo rámora de árbore de palma a auténticas xollas de artesanía. Sabe o ben Nerea España, é unha florista de Ribeira de 24 anos que leva 18 perfeccionando esta arte. Nos meses previos á Semana Santa pode chegar a facer máis de 1000. Aínda que lle encanta este traballo, admite que é moi laborioso e que ás veces non lle recoñecen ese traballo. Son moitas horas de traballo, eu ao ter a floraría fago no meu tempo morto, entón empezo en decembro, os sábados pola tarde, domingos pola mañá e cando me dedico a elas. Moita xente non o valora, pero leva moitas horas de traballo detrás. Como lles contábamos na nosa portada, un suceso lévanos esta mañá ata Catoira. No lugar de Ávalo atoparon morta unha muller nunha piscina. Ten máis datos Xoel Rodríguez. Sí, Alberto, pois nestes momentos continúan aquí presentes tanto familiares desa vítima como axentes da Garda Civil, membros de Protección Civil, un médico forense e tamén os servizos funerarios que chegaban nos últimos minutos previsiblemente para proceder xa co levantamento dese cadáver. Era contra as 11:30 desta mañá que uns veciños que paseaban por esta zona observaron o corpo desa muller abollando na piscina deste inmoble que teño ás miñas costas no lugar de Ávalo, no concello pontevedrés de Catoira. Ata aquí movilizouse un importante dispositivo que desta hora, como dicimos, aínda continúa presente neste lugar. A falecida sería unha muller de 66 anos que residía sola ademais neste inmoble e polo momento descoñécense as causas detrás do seu falecemento. Grazas, Xoel. E outro verán máis, as festas de Vigo non poderán contar con atraccións como os saltóns. O endurecemento da normativa autonómica tras a morte dun home nas festas de Matamá hai 2 anos dificulta a montaxe deste tipo de instalacións. As comisións de festas dos barrios de Vigo afrontan outro verán sen poder montar atraccións como os saltóns. Por hoxe, pois, as atraccións teñen unhas medidas de seguridade, cada vez teñen máis, o sea, cinturóns de seguridade, barras de seguridade, teñen pilotos de presencia, o sea, está ben, cada vez teñen máis cousas, pero hai accidentes que son inevitables e hai accidentes que son evitables. Uns son erros humanos, outros son da máquina. Pasan os coches, o sea, os coches os por hoxe levan cantidad de cousas e sempre hai accidentes mortales e cousas. Podías evitar? Non lo sabemos. A conmoción que causou o falecemento dun home nas festas de Matamá en 2024 o desprenderse un dos brazos do saltón levou a restringir os permisos para instalar este tipo de carruseis. A normativa autonómica de espectáculos públicos endureceuse. Cada atracción ten que pasar unha revisión estrutural certificada e parece que hai bastantes que non a superan. A seguridade ante todo, o sea, eso sempre, prevalece a seguridade por riba de todo. Pero unha festa sin atraccións é un xardín sen flores, o sea, quedase nunha verbena, xa non é unha festa, é unha verbena. As comisións de festas perden parte dos ingresos que lles proporcionaban as taxas dos feirantes e tamén moito público. Calculan que sen as atraccións deixará de acudir a metade da xente que adoitaba ir ao campo da festa antes da verbena. 4 concellos de Bergantiños na provincia da Coruña sofren cortes de internet e telefonía recorrentes dende comezos do ano. As queixas polo servizo na Costa da Morte reaviváronse esta semana despois dun novo corte prolongado. Os veciños de Ponteceso, Cabana, Laxe e Malpica levan meses sufrindo cortes recorrentes de internet e telefonía.
Por la mañana levantarse, nada, non hai internet ni nada, ni televisión ni nada. Sí que falla, sí, bastante. Non sei por qué. Non hai cobertura de Movistar, nada. Muchísimo, falla muchísimo. Ayer mismo estuvimos desde las 10 de la mañana hasta las 7 de la tarde. Os últimos meses, pois, esta debe ser a quinta ou a sexta vez que sucede isto. Non se sabe por qué, pero xa leva unha temporada fallando, Isto é unha ruína. Se non hai internet é o que hai agora ata agora. Estes fallos, sempre asociados ás coberturas de Movistar, complican a vida dos negocios, os servicios públicos e os particulares que empregan as súas redes. Sin internet, sin teléfono, sin nada, porque lo terrible es que no te dejan llamar ni recibir llamadas. Como teñen todo no ordenador, pois non teñen nin para cobrar, nin a veces. DPV sí que fallou xa un par de días. Sobre todo para as ventas que temos que cobrar, non podemos cobrarlas. Bueno, tivemos que valernos de algún móvil dos que ten algunha das persoas que traballan aquí, que están con outra compañía, pois para poder facer algunha chamada ao exterior, senón estábamos, pois nada, totalmente apagados, digamos, digitalmente. Antes non pasaba nada, pero hoxe en día é problemático. E logo os bancos e o centro médico é todo. Sin internet non hai nada hoxe, Tanto as administracións locais como os particulares pídenlle explicacións e solucións á compañía, pero ata o momento a resposta recibida non lles parece abondo. Xa chamei e, claro, dice que son problemas da fora que non saben. Falounos dunha incidencia, pero sin saber que tipo de incidencia é. Non saben, non? Porque, por exemplo, a min o mes pasado, que tamén hubo durante uns días, eu estuve hasta 24 horas sin internet e queríanme cobrar casi 70 euros de factura. Eu dixenlle, non, veu ao banco e devolvína. Dixen, mentras non me arreglen isto, bueno, non fixen moito, pero devolveronme 20 euros. Pero... Como cliente de Telefónica, pois que levamos moitos anos traballando con eles, pois non como sempre, non sabemos que exactamente que é o que está, e creo que temos dereito a sabelo. Din que de seguir así non lles vai quedar máis remedio que cambiar de compañía. A Semana Santa vai comezar na Coruña con cortes de tráfico na Avenida da Pasaxe. A partir do luns e durante 3 días está prevista a demolición do viaduto de acceso ao Hospital Universitario. É unha actuación que forma parte das obras do novo Choac. Xunta e Concello habilitaron, iso sí, rutas alternativas para condutores e tamén para o transporte público. Os traballos xa comezaron na Avenida da Pasaxe. Por agora, céntranse na eliminación da mediana que permitirá habilitar cambios de sentido. Todo ten que estar preparado para a demolición do viaduto do acceso ao hospital. Demolición que terá lugar do luns ao mércores de Semana Santa e que obrigará a pechar o tráfico no treito entre o Hospital Materno e o Choac. Entre os afectados, os servizos de transporte público. E claro, venimos en autobús, outras veces venimos en taxi, pero sempre, obviamente, non podemos. Venimos en autobús e si nos afectará, claro. Eu uso sempre o bus e non teño nin idea. Bueno, pois habrá que ter paciencia, non queda outra. A Xunta adaptará os itinerarios das liñas de bus interurbano e o Concello da Coruña modificará e reforzará as liñas urbanas. Pero hai quen xa está a padecer as consecuencias das obras no seu día a día. É o caso da veciñanza das Xubias de Abaixo, que quedou sen conexión coas Xubias de arriba. Porque temos coche non nos afecta moito, porque entramos e salimos, pero non somos nós solos. Mira, hai unha farmacia de arriba, queremos ir á farmacia, temos que andar 2 kilómetros para ir á farmacia. Por exemplo, hai unhas escaleras que van para arriba, pero quen sube esas escaleras? Só poden acceder ás súas casas por un único acceso a carón do Hospital Materno e a circulación está limitada aos residentes. Iso sí, algúns mesmo agradecen. Eu contentísimo. Mira, tranquilidade, todo ben organizado, deron paso a quen tiñan que dar. Como alternativas para chegar ao Choac, a partir do luns as principais rutas serán Alfonso Molina, a Rotonda de Mato Grande e a de Casabranca. Tamén se aconsella circular pola Estrada do Porto para os desplazamentos desde a cidade. Gardacostas de Galicia incautou na Costa da Guarda un total de 480 aparellos ilegais para a pesca do polvo e 155 nasas sen identificar. Ademais, segundo informou Gardacostas de Galicia, comisaron un total de 84 kilogramos de polvo, 55 deles de talla antirregulamentaria e 5 de faneca. Todas as especies foron devoltas ao mar.
Empeza unha fin de semana solleira que anticipa unha semana moi agradable no tempo, así que imos botar unha ollada a como está o día nalgúns puntos de Galicia. Empezamos con imaxes en directo da cámara situada no Monte de Santa Tegra, dendo que podemos ver a Guarda, a comarca do Rosal, o Miño e mesmo a vila portuguesa de Camiña. 15 graus agora mesmo ali. Iso si vemos máis nubes no ceo de Santiago, aínda que tamén hai bastantes claros. A Praza do Obradoiro presenta o seu habitual movemento de turistas e peregrinos no inicio dunha Semana Santa con estupendas perspectivas de ocupación e chegada de visitantes. 14 graus agora mesmo en Compostela. Outro dos puntos de atracción turística vai ser Sanxenxo, onde o termómetro marca a esta hora 13 graus, bastante fresquiños, pero saben que é unha xornada agradable para pasear e gozar do mar con ese ceo totalmente descoberto. E dende a cámara do parador de Tui vemos ceos azuis, ademais da catedral e a ponte que une as dúas beiras do río. Ali nestes momentos hai 16 graus e rematamos en Vigo, onde hoxe a xornada festiva coa celebración da Reconquista. Dende hoxe emitiremos o telexornal Mediodía que empeza nuns minutos. Ali en Vigo, 19 agradables graus acompañan hoxe os vigueses na luita contra as tropas napoleónicas. Seguimos con máis cousas cando van ser agora as 2:07. Viaxar levando a casa na furgoneta. Cada vez máis persoas optan por transformar o seu vehículo nunha pequena casa sobre rodas. É outro xeito de viaxar. Transformar un furgón ou furgoneta nun vehículo vivenda é unha tendencia á alza e nesta época do ano dispárase a demanda. E xa teríamos a cama feita. Sí que é verdad que agora mesmo hasta o verán estamos moi saturados, pero é cando máis empeza a xente a pedir outra vez camprizacións. Hai quen necesita simplemente o básico, unha cociña, unha duchiña e unha cama, e hai quen, xa para teletraballar e demais, necesita algo máis avanzado. A máis de traballos de carpintaría, hai que realizar instalación eléctrica de gas, auga, como nunha casa. Aquí a cama, que é de un 90 por un 30, e temos cociña de inducción, fregadeiro, microondas, nevera, un baño completo con ducha, que os asientos, tanto o conductor como o acompañante, xirarían. Neste caso, faltaríanos aí na mesa. Esta empresa de Carballo recibe pedidos de toda España. Parte da xente é para uso vacacional, o sea, xente que ten os fin de semana todos libres, se fai deporte, ata xente que se retira para o día a día, prácticamente. O custo medio estándar oscila entre 30.000 e 35.000 euros, aínda que sempre queda a opción de alugar. Temos unha última hora e uns minutos soubemos doutro suceso. Faleceu un surfista nunha praia doia. Sacarono outros surfistas do mar a carón da praia de Porto Senín. O Servizo de Urxencias Sanitarias acudiu ata esta zona, ao sur da provincia de Pontevedra, co helicóptero medicalizado con base en Ourense. Tamén se mobilizaron o grupo acuático do GES da Guarda e tamén a Garda Civil. Pese aos esforzos dos servizos de emerxencias, non puideron nada por salvar a vida desta persoa. Ben, cambiamos absolutamente de tema, aínda que faltan uns días pros festivos de Semana Santa, hai quen ten a sorte de que xa está gozando de vacacións e mesmo está de viaxe. Galicia, como sempre, é o destino de moitos españois, tamén de portugueses, e a Coruña, Alejandro, adoita estar dentro desa ruta. Contanos. Pois Alberto, comeza un dos períodos vacacionais máis importantes do ano e faino aquí en Galicia con moi boas expectativas. Do sector indican que poderíamos alcanzar máis do 80% de ocupación hoteleira. Iso sí, para coñecer o dato definitivo teremos que agardar para coñecer as reservas de última hora. Turistas, sobre todo nacional, que ven para gozar, por exemplo, da nosa gastronomía, das paisaxes e tamén da natureza. Nos estamos, como ben indicabas, aquí na cidade da Coruña, onde podemos falar con algúns visitantes que nos indicaban que veñen a coñecer algúns dos recunchos desta cidade herculina, pero tamén atopamos moitos peregrinos que comentaban que chegaron ao aeroporto para despois desplazarse a outras localidades dende onde comezar o camiño de Santiago. Sen dúbida, a ruta xacobea tamén é un bo plan para estas datas de Semana Santa. Pero aquí, en Galicia, temos opcións para todos os gustos. Sen dúbida, un dos destinos predilectos son as Rías Baixas, por exemplo, a localidade de Sanxenxo, que acollerá a moitos visitantes. Tamén, por exemplo, Viveiro ou Ferrol, onde se vive con moito fervor a Semana Santa e onde poderían chegar a colgar o cartel de
completo e xa se nos imos cara ao interior, por exemplo, na Ribeira Sacra, eses días fortes, xoves e venres santo, poderían chegar ao 80% de ocupación. En definitiva, moi boas expectativas para esta Semana Santa aquí en Galicia e hoxe, sábado de Dores, aquí na cidade herculina, sí que fai un pouco de frío, durante a mañá sí que caeu algunha pinga, pero iso non desanima aos visitantes. Pues la verdad, mira, ahora vamos a hacer el free tour, de aquí. Y nada, pues la verdad que queríamos ir a la playa también, pero creo que el tiempo no nos acompaña mucho. E viemos dar uma escapadinha de 3 ou 4 dias, conhecer uma zona que não conhecíamos e que é muito bonita, muito. Tem edifícios fantásticos, tem uma arquitetura fenomenal, estamos a gostar muito. Es una ciudad, hemos comentado, muy agradable y la gente muy abierta, muy propera y que se brinda a ayudarte. Hoy yo me he levantado, he ido a correr un poquito, había mucha gente, un buen día y ahora nada, un vermutillo y a disfrutar del tapeo y luego por la noche iremos a cenar por aquí a algún lado. Pois preto dali, en Ferrol, afrontan esta Semana Santa con perspectivas positivas. Os hotéis, pros días centrais, teñen unha ocupación de entre 80 e o 90%. Porén, dende o sector confían en poder un ano máis colgar ese cartel de cheo. A Semana Santa de Ferrol volve consolidarse como un dos momentos fundamentais para o turismo na cidade. Toda a xente espera a Semana Santa, xa están buscando personal, xa está todo preparado, porque é un dos momentos máis significativos para a economía da cidade. Agárdase que cheguen á cidade alrededor de 300.000 visitantes, moitos deles xa teñen as súas reservas para pernoitar. Ahora mismo o xoves e o venres nun 92% de ocupación. E o sábado non vamos chegar seguramente ao 60% porque xa baixa moito a ocupación, pero bueno, o xoves e o venres tanto no aloxamento como no restaurante vamos ter movimentos. Neste momento estamos 80% os días fortes e os 70% os días previos. De momento estamos un 80-85% e esperamos llenar, más que nada para los días fuertes. Serán as reservas de última hora que ás veces dependen das previsións meteorolóxicas. O tempo precedente, pois sabemos como estivo, chuvia. Entón a xente está ata última hora á espera de que faga bo tempo para poder finalizar as reservas. Tuvemos sorte que estas semanas foixo moi bon tempo, entón, bueno, que somos positivos nese aspecto. Espero que no decida el tiempo, sino las ganas de venir la gente y que vengan, que aunque no haya tiempo hay otras cosas que hacer. E por iso hai clientes máis fiéis que repiten ano tras ano. Pode ser xente que ten familia aquí ou xente da casa, como quen di, porque normalmente todos os anos soen vir familias que anteriormente xa viron. O cliente nacional xente que tenga o mellor algunha relación coa cidade, tanto familiar como de amizade, pero turismo 100% español. Nacional. La mayor parte son gente que han nacido aquí y viven fuera y regresan para ver la Semana Santa. Unha Semana Santa declarada desde o 2014 Festa de Interese Turístico Internacional. Si fai bon tempo, as terrazas, a calle, todo vai estar moi cheo, cando a xente está na calle significa diñeiro para os hosteleiros, o sea, a Semana Santa axuda a recuperar estes 2 meses que son un pouquiño máis floxos. Pero non só se van beneficiar os hostaleiros, tamén os comerciantes e outros servizos turísticos da cidade. Os anos anteriores, Ferrol cifrou o impacto económico da súa Semana Santa en 40 millóns de euros. Pois en Viveiro os actos da Semana Santa comezaron coa procesión das Dores, pero os procesións principais van ser os festivos xoves e venres santos. Nelas participan máis de 2.000 cofrades e hai lista da garda para aportar as imaxes. A Semana Santa tamén é un atractivo turístico nestes días e os hotéis da vila colgan o cartel de completo. Entramos nas entrañas da Semana Santa de Viveiro. Para que unha procesión saia á rúa, o traballo comeza aquí. Hai que pasarlles o ferro aos hábitos, preparar os complementos dos confrades e as andas. E así levan máis dun mes. Estamos aquí a ver que están planchando 3 mulleres e xa levan un mes porque temos máis de 700 traxes da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz, pero que cada traxe implica unha túnica, unha capa, un capirote, unhas calzas, é dicir,
con moitos complementos. Isto multiplícase por todas as cofradías. Máis de 2000 confrades procesionan na Semana Santa de Viveiro. Na cidade hai unha gran canteira. Un cuidado especial pola canteira, polo futuro. Entón, os nenos, os xoves, xa participan en diferentes seccións. Hai 8 confrarías e en todas elas hai listas de agarda para levar os pasos coas imaxes. Lista de espera porque temos máis xente que quere levar da que realmente colle debaixo do paso. A Semana Santa de Viveiro celébrase de forma ininterrompida desde o século XIII e desde 2013 conta coa declaración de interese turístico internacional. Están dende fai varios anos sempre o 100%, casas rurais, aloxamentos, realmente Viveiro, bueno, pues está cheo de xente. Canta máis xente, pues máis dinamismo, tanto comercial como hosteleiro, e eso redunda na economía da vila. E cada ano vai a máis. Hotéis e restaurantes reforzan nestes días o seu persoal. Mareiros, axudantes de cociña, cociñeiros, os hotéis reforzando o persoal de limpieza, recepción, ao final, bueno, pois o primeiro é coller persoal para poder atender moi ben a toda esa xente que nos visita. Ademais das procesións, a cidade conta estes días cun amplo programa de actividades culturais, visitas turísticas que comezan aquí, na carpa onde se exhiben todos os pasos. En Pontevedra hai outra maneira de contemplar as procesións de Semana Santa local. Figuras de barro en miniatura reproducen os pasos máis importantes con todo o detalle. É a obra dun devoto e artista afeccionado que busca promocionar esta tradición na súa vila. Arredor de 180 figuras marchan en procesión nos 7 pasos que recrean a Semana Santa da Vila do Lérez. Todo nun pequeno escaparate de 2 metros cadrados. Teño sobre 25 cofrades por paso. Buscar os colores, buscar as tonalidades, son exactamente como son na realidade. Participante dende cativo nas procesións, sempre profesou unha devoción polo rito relixioso e agora xa xubilado moldea as imaxes dos pasos en arxila e terracota. Un barro que non teño que cocelo. Se vai secando o natural. O que fixen foi artesanalmente un molde, máis que nada era para min axudarme a darme o contorno da figuriña, non? De xeito completamente artesanal confecciona os elementos máis delicados. Coa axuda dunha lupa electrónica pinta os detalles máis pequenos. Por a cousa de que son conocidos meus, lle puxen a barba e o bigote a barba por o detalle de que é xente que cando mira xa sabe quen é. Tan singular exposición que non é habitual en Galicia chama a atención dos transeúntes. Ocupoume todo o escaparate e moi ben, estou moi contenta porque a xente pasa pola rúa, párase na tenda. Unha cosa destas expuestas al público, pois é moi interesante, creo yo, non? Un xeito distinto de promocionar a Semana Santa. E xa hai tempo que as palmas do Domingo de Ramos pasaron de ser un sinxelo ramo da árbore da palma a auténticas xoias da artesanía. Sabe o ben Nerea España, é unha florista de Ribeira de 24 anos que leva 18 perfeccionando esta arte. Nos meses previos á Semana Santa pode chegar a facer máis de 1000. Atopámola no mercado de Noia, un dos postos aos que leva a súa arte. Alí trenza para nós e para todos os que se interesan polas súas palmas. Neniña, como son? Esas son unhas 7, pero tes desde 5 ata 12, 15. Leva facéndoas moito tempo, xa as facía súa nai. En Elxe empezou todo, con só 6 aniños. Sempre íbamos compralas ali e foi o señor dali que me enseñou a facelas. Son moitas horas de traballo, eu ao ter a floraría fago no meu tempo morto, entón empezo en decembro, os sábados pola tarde, domingos pola mañá e cando me adico a elas. Entre as 1000 e algo, moita xente non o valora, pero leva moitas horas de traballo detrás. Pero, por suposto, hai quen sí. Este é un arte, solamente un arte. Eu vivo en Inglaterra. E lá nomás que hai palmas destas, pero estas non. Puño na casa porque eu sou moi religiosa. É como unha alabanza, se coloca na entrada dunha casa cristiana, eso quere decir que ali como o rei da casa
Dios, Jesús, la humedeces un poquito con agua y la dejas en la bolsita, así la cierras con un lacito este domingo, ¿vale? Para mantelas intactas, para que luza un traballo artesán, coidado, minucioso, que no caso de Nerea, lle sae só. É algo mecánico. Acostumaste a podelo facer sin mirar directamente a ela. Moi traballadas agora mesmo, pois por exemplo aquí teño a de 2 pisos así, que sería unha das que máis traballo teñen. Sempre cando nacía un pequecho querían unha palma para el. Decidimos buscar de facer un tamañiño máis pequeno. Eu víxome facendo, as miña nai ten 67 anos, eu polo menos ata ali chegarei. Coas mans de quen pon en valor unha arte e unha tradición tras a súa ollada. Ata aquí a información do Galicia Noticias. Quedan agora con Loli Gómez e a información do tempo e nós volvemos vernos mañá. Que pasen boa tarde.